Cambados segue celebrando o ano a Sorei. Desta volta aproveita a conmemoración do Día do Libro para lanzar unha publicación centrada na vida do escultor. Está pensada para a rapazada máis cativa. Digamos para a primeira idade lectora ou ben para ser lido, non? É un libro tratado con rigorosidade, pero cunha imaxe e cuns textos e cunha linguaxe adaptada pois a esa primeira idade. Un dos obxectivos do libro é achegar a obra do escultor aos nenos e nenas de Cambados para que xa dende ben pequenos saiban valorar o importante legado que deixou. Moitas veces nos topamos con obras por Galicia adiante que nunca sabemos quen é ese escultor ou que pensamos que é pois unha cousa máis sin ter en conta de que estamos falando dunha persoa que é un auténtico xenio dentro da escultura, xa non só a nivel galego, sino considerado tamén un dos grandes renovadores da escultura a nivel estatal, non? Para conseguir achegar o escultor á rapazada, o libro enchese de vistosas ilustracións ao tempo que bota man de algúns dos episodios máis senlleiros do autor. Sacamos pois as cousiñas que poden ser máis chascarrillos para os nenos, non? Como aquelo de que o pai lle tirou as ferramentas cando era moi pequeno nun pozo e el, sendo un neno, baixou ao pozo para collelas, e así un pouco tamén dibuixos cercanos da zona de Cambados, da súa vida, pero tamén, facer fincapé na súa formación tanto en Baracaldo como en Sarriá. Deste libro fíxose unha tirada de 2000 exemplares, vaise repartir polos colexios e tamén se poderá recoller a partir deste martes na biblioteca. Nese mesmo espazo, tamén coincidindo co Día do Libro, a veciñanza poderá levar para casa libros relacionados coa historia de Cambados. Cada quen podrá elixir un deses libros, un pouco, pois eso, incitando a xente a que vaya pola biblioteca, a que consuma libros e, estes son de regalo, pero tamén animo a que calquer veciño ou veciña pois se acerque mañán en un día como outro calquera, pero sendo señalado a unha librería de Cambados, merque un libro e disfrute da lectura. Ademais das publicacións que están relacionadas con a Sorei, mañá estarán á disposición dos usuarios da biblioteca libros sobre Plácido Castro, Filomena, Ramón Cabanillas ou a última edición do Premio Mar de Letras do Instituto Sorei.